Pois boa tarde a todas e todos. Retomamos esta xornada de tarde do Foro Territorios Patrimonio 2025. Quixera agradecer como moderadora o convite á organización, a Carlos, que sempre ten en conta o Consorcio de Turismo neste foro, e agradecerlle o esforzo que fan ano tras ano por darlle continuidade e por recoller aquí testemuñas que nos fan seguir para adiante, poñernos retos e seguir cos nosos obxectivos. E sen máis vou a presentar moi brevemente a esta mesa, que seguramente moitos dos que estades aquí e os que nos están a seguir por streamings lle serán caras coñecidas, e o son porque, bueno, son algúns dos exemplos que se poderían traer a unha mesa con baixo título de Comunidades Vivas, Patrimonio Vivo e Paisaxes Inmateriais, pero están porque, bueno, hai unha reputación e un traballo que os avala. Comigo están María José Llavedra Soriano, de Adegas Ronsel do Sil, Cristina de la Torre, da Asociación Amigos de Manuel Jorge de Chantada, e aquí vou a facer tamén un saúdo a Mercedes, tamén alma mater deste proxecto que está aí camuflada, pero agradecerlle tamén a súa presencia. Juan Luis Méndez Rojo, de Bodega Vía Romana, e José Antonio Quiroga Díaz, do Museo Etnográfico de Arxeriz. Vou a ir dando paso, alternando proxectos. Como ben vedes, temos proxectos de viño e proxectos culturais. Vou a intentar comezar polos máis recentes ou que están en fase de desenvolvemento e ir alternando as dúas temáticas ata os máis lonxevos e consolidados. Van a dispoñer de 10 minutos, unha intervención primeira de 10 minutos cada un, na que si lles vou a pedir que contextualicen os seus proxectos para que nos podamos facer unha idea de por que están nesta mesa e o que poden achegar, pero sí que lles vou a pedir tamén que neses 10 minutos traten de trasladarnos como ven o seu papel, máis alá da actividade económica que supón unha adega en Ribeira Sacra, pola venta de viño, ou a venta de entradas nun espazo museístico, que é o que tamén nos van a presentar. Porque a vosa labor é tan necesaria máis alá do que digamos desa parte económica das actividades que poñedes en marcha. E agora, vou a dar paso primeiro, vamos a empezar polo viño, a María José, unha breve descripción: arquitecta e viticultora, fundadora de Adegas Ronsel do Sil, e filla de Gabriel Llavedra, un dos grandes impulsores das denominacións de orixe en España, e do seu doutoramento en arquitectura do viño nace esa síntese entre arquitectura, paisaxe e viticultura. Elabora, ela mesma o define así, viños artesanais que reflicten a autenticidade e beleza da súa terra. Cando queiras, María José. Bueno, muchas gracias, Alexandra. Quería también agradecer a todas las instituciones que han hecho posible este gran foro, especialmente a Mario Crecente también por toda su labor. Y bueno, yo vengo aquí a expresar pues mi vida en la Ribeira Sacra. Ya llevo muchos años en la lucha. Yo me enamoré de la Ribeira Sacra cuando hice la tesis doctoral en 2003 sobre arquitectura y cultura del vino. No conocía la Ribeira Sacra, luego también otros proyectos paisajísticos y claro, pues no me lo podía creer. Yo venía de Napa Valley, de las principales del Douro, conocía Australia con su viticultura, venía del mundo del vino, de los paisajes. Y claro, me vine aquí y ya me compré una pequeña casiña y me ofrecieron unos terrenos, una bodega abandonada, un lagar, y allí empezó mi proyecto. Y bueno, mis decisiones se basan en 4 pilares. Uno de ellos es la historia de la Ribeira Sacra, el paisaje. El segundo, las variedades autóctonas que son únicas en el mundo, y también porque en aquella época nadie apostaba por el rural. Y me pareció interesante
empezar un proyecto original, ¿no? Entonces, pues, bueno, nosotros efectivamente venimos de Madrid, del mundo de la arquitectura, y a veces pues nadie se explicaba qué hacíamos en la Ribeira Sacra. Ahora ya casi falo galego, hay que lidiar con todo. Pero fijaos, aquí es donde yo vivo. Ronsel significa la estela que deja un barco cuando navega. Somos la bodega más cercana a la orilla del Sil y fijaos el paisaje que tenemos continuamente. Bueno, como es paisaje vivo, efectivamente, está esto mucha gente que vivimos aquí, que en este paisaje vertical, no solo personas, sino también animales. La mayoría de los viticultores tenemos ovejas porque desbrozan, abonan. Entonces es un territorio vivo. Muchas veces se muestra la viticultura heroica de la Ribeira Sacra sin gente, sin personas. Entonces, lejos de ser un paisaje fotogénico o solo museístico para simplemente pasear o emocionarse, es un paisaje lleno de vida, de muchas familias, damos puestos de trabajo, incluso formamos al personal de bodega continuamente, anualmente, y la tecnología hay que estudiar, hay que ir a ferias, o sea que realmente no hay tiempo para nada. Quiero empezar con esta comparación. En un lado vemos a Vasarely, es un acrílico sobre lienzo, pero a la derecha tenemos los socalcos del viñedo de la Ribeira Sacra. Os enseño esta imagen porque en mi cabeza, que un poco está ligada con el arte, con la imaginación, con la creatividad, esto es lo que yo tengo en la cabeza, por eso estoy aquí, porque muchas veces pensamos que la belleza es para todo el mundo igual, y no. Depende de tu cultura, de tu formación, de tu infancia, y por eso es una gran responsabilidad también el poner en valor a la sociedad, porque es focalizar una nueva mirada para dar valor al rural, que además hoy día lo necesita especialmente. No hay relevo generacional. Y por tanto, el ser patrimonio nos va a dar visión y también es una reflexión a las personas del futuro, de lo que es la vida. Y bueno, entonces me pregunto que cuándo un paisaje y un territorio se convierte en arte. ¿Cuándo es un reconocimiento universal? O es muy fácil cuando los sentidos interpretan las emociones. Bueno, pero también os traigo esta imagen. Tenemos aquí la fachada vertical, el jardín vertical del Fórum, CaixaForum en Madrid, en la avenida de Recoletos, el paseo de Recoletos. Y claro, a veces yo voy, porque claro, está ahora Maruja Mayo y he podido ver esta fachada. Y claro, yo me vengo aquí y digo, pero si yo tengo una fachada, un jardín vertical donde trabajo y todos los días encima vendimiamos y damos puestos de trabajo. Es decir, que esta imagen del jardín vertical, que es un poco algo artificial, ¿no? Tiene gracia, pero sin embargo miles de personas se acercan para ver este jardín y nosotros lo tenemos aquí, que nos está esperando para contemplarlo. Pues bueno, Ronsel do Sil está a la orilla, somos la bodega que está, vamos, más cerca. Estamos a 50 metros de la orilla del Sil. Entonces, Mies van der Rohe afirmaba que la arquitectura, el hombre y la naturaleza deberían unirse en una misma unidad superior. Y en este caso el paisaje del vino y su arquitectura es paradigma que integra la diversidad de culturas con sus aportaciones técnicas, la expresión del clima, los fundamentos enológicos y todos estos valores que son síntesis en realidad pues del ser humano.
Y bueno, elegimos esta ubicación porque estamos precisamente en una senda de románico, une lo que es Santo Estevo con Santa Cristina, cerca de Monte de Ramo, y en la misma línea también de San Payo, muy cerca de la pasarela del río Mao, un proyecto de Paco Magide, y nos parecía realmente una ubicación perfecta. Y todos estos factores, además, junto con el agua, como elemento fundamental para el desarrollo de la viticultura, el microdrenaje a través de las escorrentías subterráneas, el resplandor del agua, que es un segundo sol, que también madura la uva, y que también impide las heladas tardías de primavera. Es decir, que el agua tiene un papel fundamental en la calidad del vino. Fijaos, el resplandor efectivamente es donde convivimos. Allí se ve el Ronsel del Sil. Y bueno, esto es lo que nos encontramos, una ruina. Entonces nos llamaban locos, pero estos ¿qué hacen aquí de Madrid? Eso sí, subieron los terrenos multiplicado por 10 de todo alrededor, porque quise comprar, pero nada, imposible. Y bueno, pues empezamos así. Y bueno, ¿por qué esta ubicación? Porque nos permitía hacer la elaboración por gravedad. O sea, tenía 4 pisos lo que era la estancia de la bodega. Este es el proyecto. Estos son los primeros planos donde se hace un estudio del clima y de cómo va a afectar a la sala de crianzas, a la sala de fermentación tumultuosa, es decir, a todo el proceso de elaboración. Y también era poner en práctica mi tesis doctoral, que era sobre la arquitectura y cultura del vino, y que más allá de dar simples conferencias, que fuera praxis y que realmente era un reto. Y bueno, y todo el proyecto arquitectónico siempre va ligado a la calidad, es decir, cómo va a ser la selección, las maceraciones, las variedades, las extracciones suaves, las altitudes, las orientaciones. Bueno, esto es el proyecto. El paisaje está igual que ahora, igual, pero ahora hubo también que pasar todo tipo de controles, la Confederación Hidrográfica, el proyecto también de aprobación en el Colegio de Arquitectos de Orense. Solo podíamos utilizar piedra del lugar y madera. Utilizamos alguna de las maderas de castaño que había en el antiguo lagar y pudimos respetar una de las fachadas, aunque la otra fachada estaba en muy mal estado. Y bueno, esto ya poco a poco iba tomando forma, y este es el antes y el después. Esta es la parte de detrás, donde efectivamente la piedra vista hubo que rehabilitarla casi piedra a piedra para sacarla en valor. Estas son las obras. Aquí pues estamos entrando los depósitos, ¿no? Y bueno, realmente fue una aventura que nadie apostaba por nosotros, pero con mucho trabajo, ilusión y dándolo todo. En realidad, mi ejemplo, como puede ser el de otras personas que cuenten aquí su historia de emprendimiento, en realidad es una más de tantas historias que lo han dado todo y que lo darán por la Ribeira Sacra. Y bueno, pues esto es poco a poco, fuimos también reinvirtiendo lo poco que ganábamos en ampliar la bodega. Claro, trabajamos 16 variedades. Entonces, aquí la creatividad es lo que quieras, porque haces monovarietales, haces los ensamblajes, los cupás, luego los terruños. Hay viñas que dan al amanecer, al atardecer, altitudes desde 300 a 750 metros. Entonces, claro, empiezas a descubrir un mundo tan maravilloso a través de los sentidos, pues que esto es un no parar. Bueno, luego las estaciones del año, esto es el otoño, que es lo que podemos ver ahora,
pero este es el invierno. Allí nos ha nevado, fijaos, los colores, los azules, los rojos, los verdes. O sea, esto es una locura, una locura. Y bueno, también hubo que plantar y elegir las variedades. Cada variedad hay que plantarla a diferentes altitudes y diferentes orientaciones, totalmente diferentes. Si yo tuviera que dar un nombre a esta pequeña ponencia, sería Geometrías del viñedo y arquitecturas del vino, espacios para la cultura. Cómo la vivimos con geometría. Y bueno, pues ya la fiesta de la entrada de la uva con toda la maquinaria y cómo incluso las etiquetas que diseñamos, porque las diseñamos nosotros, también están ligados con el paisaje, con las uvas, en este caso son uvas y lunas, y cómo representa las estaciones del año, la tecnología, la mayor tecnología la pusimos ahí, ya pues lo que es ya probar el vino de la barrica, ¿no? Y realmente pues el vino es paisaje, aunque ahora pues hay muchos enemigos que lo quieren denostar. La Coca-Cola no tiene paisaje. En cambio el vino lleva implícito no solo el paisaje, las manos del viticultor, y por tanto el brindar con una copa de vino es un acto sostenible, y debemos apreciar eso. Es un acto de cultura. Bueno, pues fijaos qué colores tenemos ahora, es maravilloso. Y luego la descripción de la cata de vinos, que tiene siempre que ver de nuevo con el clima atlántico, con las orientaciones, la edad de las cepas. O sea, estamos hablando continuamente de la historia, porque hay variedades que vienen a través del Camino de Santiago, otras que nacen realmente en el Sil, otras que se plantan después de la plaga de la filoxera. Además, nosotros en las visitas de enoturismo hacemos una cata de vinos, que es un viaje en el tiempo. Empezamos con las variedades autóctonas y seguimos con el merenzao, con el brancellao, por supuesto el caíño, que es la variedad más antigua de la Ribeira Sacra, y luego, claro, terminamos con la mencía, la variedad más importante que tenemos, de donde vivimos, de donde hoy día se mantiene la Ribeira Sacra. Pero estos son los paisajes que tenemos ahora, son tomadas las fotos, fijaos esta cepa que sale de una roca, de una piedra. Este es el merenzao, fijaos la ampelografía, se ve muy bien la forma del racimo, es la Trousseau del Jura, de la Borgoña, que tiene diferentes nombres en el Camino de Santiago. Entonces, claro, el dar una cata de vinos y que preguntemos, bueno, ¿alguno de vosotros ha catado un brancellao? No. ¿Y un caíño? Tampoco. Bueno, ¿y un merenzao? Pues es la primera vez. Pues eso es una experiencia realmente interesante. Y bueno, las etiquetas, como veis, siempre están ligados con el proyecto, con la arquitectura, el servicio del vino. Y bueno, yo espero que un poco haber transmitido mi pasión y yo espero que el futuro, y que también mis hijas, que tienen ilusión por venir, pero claro, tenemos que pensar en esas futuras generaciones, la generación Z y la X incluso, que es mucho más exigente que la nuestra, y necesitan de una opulencia, me refiero, de servicios, que ellos pueden desarrollar su vida cultural también, sus ilusiones, los hijos, y debemos adaptarnos también a las nuevas exigencias de la sociedad. Y bueno, pues daros las gracias. Gracias a ti. Gracias a usted. Nadie puede discutirte que este proyecto no nace de la pasión, eso está claro. Y mil veces que te escuchemos, es verdad que es un placer, ¿no?, ver que hay proyectos que nacen del corazón, de esta creatividad, y la verdad que sí, un gusto. Y para aquellos que tenían dudas de por qué sentamos en una misma mesa bodegas y a espacios culturales, bueno, ya teníamos ahí el acrílico de Vasarely que nos mostrabas y que me permite unirlo con nuestras
nuestra siguiente ponente. Nos vamos a los espacios, los proyectos culturales, espacios museísticos, y para ello tenemos a Cristina de la Torre, como os decía, de la Asociación de Amigos de Manuel Jorge de Chantada. Ella es comunicadora y realizadora audiovisual y gestora cultural. Trabajó en prensa, radio y televisión, dirigiendo documentales como Apartado 12 o Aquí Medra a Lingua. Se especializó en proyectos culturales ligados al territorio, como Vidas Mariñeiras e Camiños Falados, y ahora colabora en ese proyecto del que nos va a hablar y al que considera, ¿no?, su tercer hogar, ¿no?, en esa villa de Chantada en la que se enmarca. Cuéntanos. Moitas gracias, Alexandra. Bueno, gracias sobre todo ao foro por convidarnos. Estamos moi contentos de estar aquí co proxecto, tanto eu como Mercedes, que como boa presidenta decidiu quedarse na retaguardia e lanzarme a min aquí a presentar o proxecto. E moitas gracias porque mencionaches cousas que eso me encauzan directamente. Arquitectura, arte contemporáneo, beleza, vida cultural, a xeración Z, o que necesitamos para vivir nun territorio. E é un pouco o proxecto que nos temos en Chantada, que o Museo Manuel Jorge, Centro de Cultura Contemporánea da Ribeira Sacra, ese é o noso nome nada pomposo ni nada ambicioso, que o que queremos acabar convertindo, e que vos vou a contar pois con unha fotonovela que traemos. Este proxecto comezou en setembro de 2015, cando Alba Sánchez, que aquí vedes na fotografía, unha licenciada en Belas Artes de Chantada, descubriu por casualidade un volume de cadros de Manuel Jorge, un catálogo, e vivía en Xavia, era de Chantada, e nos fomos a Xavia, o que se fai normalmente, colles un coche e vas. E chegamos e había unha retrospectiva de toda a súa obra, que era a segunda vez na súa vida, levaba pintando 50 anos, no que expuña toda a súa obra ali en Xavia, onde levaba vivindo tamén media vida. E aí o que atopamos foi pois arte dende os anos 60 ata os anos 70, xa isto nos 80, todo tipo de expresións artísticas contemporáneas, tanto as máis expresionistas como as máis contemporáneas, abstractas, retratos, a que en vez de salir no retrato da esquerda, que son unha serie de azuis oscuros, chillida, o sea, Manuel Jorge nos o definimos como un pintor libre, pintaba o que quería por unha circunstancia, porque el non vendía obra, nunca vendeu cadros, os vendeu cando era estudiante de arquitectura, precisamente, en Madrid, pero os vendeu pois para pagarse as viaxes a Mallorca, que é o que se facía nos anos 50, non? Pero el despois seguiu, tivo unha obra moi prolífica, pero el vivía da arquitectura e el nunca vendeu obra, e como vedes pinteu o que quiso, sempre que quiso, acabando con unhas obras moi grandes, de grandes dimensións, con formas máis xeométricas, e este foi o noso primeiro encontro con Manuel Jorge en 2015. Ele é o pintor, o coñecimos, o entrevistamos, estivemos na súa casa en Xavia, non sabíamos que iba a pasar despois dese primeiro encontro, pero estaba claro que a conexión estaba feita. Marina Alta Alicantina, unha persoa que ademais chegamos e cando lle fixemos unha entrevista decía, bueno, pero os falarei en castelán, e dixemos, no que queiras. Foron 40 segundos e saliu Chantada, saliu o galego, saliu Galicia, saliu a chuvia, e entón a conexión estaba feita. Un ano despois, en setembro de 2016, xa fixemos a primeira exposición en Chantada, viaxaron os primeiros cadros. Claro, se xenerou moitísima expectativa, porque a xente o lembraba a Manolo, porque era Manolito da Fontarcada, non? Era unha persoa que era a típica persoa de familia que ten agro, pero que non era moi bo traballando no campo, pero era bo estudiante, tardou como 14 anos en sacar a arquitectura, que polo visto antes era moi habitual, el decía que pasaba máis tempo no Museo do Prado, e aquí temos a resposta, claro. Entón, fixemos esa primeira exposición no 2016 e no 2018 fixemos xa outra gran exposición. Xa saltamos, en vez de facela solo en Chantada, fomos ao Museo Provincial de Lugo, a Diputación colaborou co proxecto, entón xa fixemos unha gran exposición en Lugo e en Chantada. E o que sucedeu foi que, 2 anos despois, toda a obra de Manuel Jorge xa estaba enchantada. El faleceu neste ano, no 2020, en xuño, e o proxecto que se empezou a formar alrededor da súa obra, o seu reencontro a través dos cadros ca súa vila natal, pois desembocou en que fixo a Asociación Amigos de Manuel Jorge depositaria de todo o seu legado. Neste momento temos
pois unhas 2.000 obras, obra maior en cadros, hai como uns 350, máis ou menos. Entón, claro, nos atopamos, como vedes, vamos de setembro en setembro, Nos cada ano nos pasa algo. Hoxe estamos aquí, bueno, é outubro xa, non? Entón, nos atopamos con todo este legado e que fixemos? Cumplir tamén, porque el nos deixou ese legado, tamén nos deixou un legado en recursos materiais para crear un museo. El decía, os meus fillos, que son os meus cados, porque el non tiña fillos, teñen que ir para a Chantada. Entón, foi cando empezamos a buscar un espazo no que poder crear o Museo Manuel Jorge, e esa casa que vedes aí, esta é unha fotografía de principios do século XX que está na Praza do Cantón de Chantada, que se chama Praza de España, espero que algún día lle cambien outra vez o nome por Praza do Cantón, porque todo o mundo a coñece como Praza do Cantón, e entonces ali empezamos un proxecto. Bueno, empezamos un soño, ou unha loucura, ou non sei como definilo, pero no 2021 a asociación mercou esta casa cunha axuda da Diputación de Lugo, que é unha casa, como vedes, a típica casa de familia con posibles, non? Era de unha familia de abogados, de Chantada, unha casa moi grande, señorial, con certa personalidade, un patio como unha especie de patio interior, con un tragaluz, e decíamos, claro, que ten isto que ver coa arquitectura do Mediterráneo, con esta arquitectura, que é a arquitectura de Manuel Jorge. Manuel Jorge fixo máis de 100 casas na Marina Alicantina. Ali é un arquitecto moi recoñecido, porque el construía casas pensando todo o rato na paisaxe, no territorio. Se había unha árbore non a movía, construía alrededor, integraba, estudiaba moi ben as sombras, as entradas de luz, creaba moitas celosías deste tipo, facía unha arquitectura, como vedes, moi mediterránea, que despois evolucionou outras cosas. Aquí xa se estaba indo un poquinho como cara ao expresionismo, pero utilizaba materiais da zona, porque ao final a pedra xenera un color, pero logo xa lle metía unha personalidade, que son esos azules, eso que vedes ao fondo é sabia, esta é unha casa que son 4 pisos, pois un pouco como a vosa bodega, así en vertical, pero isto ten unha piscina no segundo, vos non tedes piscina, non? No río. Esta é outro tipo de vivendas que ten ali. Estas fotos que vedes son fotografías que tomou o equipo de arquitectos que estaban desarrollando o proxecto, xunto co Estudio Quispe de Chantada, se foron a Sabia a coñecer quen era o Manuel Jorge arquitecto, porque se facíamos un museo, que un museo é arte que contén, pero que o continente é superimportante. E tiña que ter un sentido como traer ese Mediterráneo ao centro de Chantada, ao centro dese corazón da Ribeira Sacra, dese Lugo de granito. E este é o resultado. Ese é como vai ser a casa por fora. Como vedes, hai unha inspiración, de feito isto foi así como moi comentado, porque vai estar encalada por fora como estaban antes as casas encaladas. De feito, na fotografía histórica se ve que a casa tiña un encale. Esta sería a zona de recepción, tamén moi inspirada nunha parte da súa arquitectura, porque claro, está o respeto por fora, pero por dentro tamén ten que ter outras lecturas, que nos contan os espacios. Esta vai ser a parte de exposicións, na parte de arriba, que ten unha cuberta, como vedes, aproveitamos o patio interior e ese tragaluz que tiña a casa histórica que mercamos para construir esta celosía, para que esa personalidade do espacio, pero que sin que compita moito co arte dentro do posible. E isto que vedes aquí son 2 proxeccións de como vai ser o proxecto. Bueno, de como está sendo, porque a reforma xa se iniciou. Na parte de abaixo temos 3 zonas de talleres, porque o que queremos crear un centro cultural, non un museo, non un almacén de cadros, sino un espacio que este vivo, no que estén pasando cousas. Entón, temos 3 talleres, un dedicado a artes digitais e outro dedicado a artes plásticas. E no medio un cuarto oscuro para ver que pasa, para ver como fluyen as cousas cando utilizas as mans, pero ao mesmo tempo circula cara aos píxeles, cara ao digital. Na parte de arriba, xa me pasei. Así vai para atrás, sí. Na parte de arriba, bueno, vedes aí, hai unha recreación do estudio de Manuel Jorge, que non lo trouxemos enteiro, todos os seus moles, e vai haber ali unha recreación do seu estudio. E logo aquí vedes os 2 espacios expositivos. A parte dese grande de arriba que ten a celosía, abaixo, a nivel de rúa, tamén hai un acceso directo xa, e tamén hai outro gran espacio expositivo que vai tamén ser un espacio versátil para presentacións, para eventos, porque
bueno, eu tamén que son moi de pobo, non? Moi de aldea, tes que ver dende a rúa o que está pasando, tes que querer entrar, ten que ser fluido e ten que ser atravesable, non? E arriba unha sala de conferencias para presentacións de libros, para cursos, con capacidade para 60 persoas. Por que destaco isto das 60 persoas? Porque en sitios como os nosos, os que habitamos, eu son moi defensora, e non somos moi defensores da asociación, que a programación cultural para auditorios de 30, de 40, de 50 é tan digna como os grandes concertos, como temos que atender as necesidades de nicho, os encontros máis pequenos, máis, non sei como decirlo, nos que podes ter conversacións ao mesmo tempo moi conectadas, entón nos defendemos que ten que haber espacios pequenos. Grandes auditorios está ben, pero tamén un espacio pequeno, no que se podan celebrar cousas e que podamos estar a gusto, pois como estamos aquí, non? Esta tarde. E despois tamén unha zona de investigación e unha librería. Unha biblioteca, que aparte eu creo que xa podo dicir, non, Mercedes, que imos ter unha donación de Xosé Valcarce, que se comprometeu a cedernos toda a súa biblioteca persoal, que son como 20.000 volumes, e ainda temos que ver se caben, eu creo que sí. E, o sea, que estamos como tecendo tamén unha rede de complicidades e de alianzas alrededor do proxecto, porque o que sí que pensamos é que un proxecto moi importante para Chantada e para a Ribeira Sacra. En xuño de 2024 presentamos isto que vos acabamos de ensinar cun evento en Chantada no que había moita xente, dos que estás aquí, estábamos moitos, e logo que fixemos foi seguir presentando. Aí nos vedes co Conselleiro de Cultura, tamén nos fomos a Madrid, ao Reina Sofía, a falar con Segade, temos un galego no Reina Sofía, vamos a presentar a Manuel Jorge, que nos coñeza. E a verdade é que, bueno, foron moi amables, non van a expoñer de momento, non hai sitio con Maruja Mayo para Manuel Jorge de momento, pero todo chegará. E así están as cousas. Estas fotos son da semana pasada, creo. Semana pasada, a obra avanza, a obra comezou, xa temos toda a estructura rematada. A primeira fase, digamos que temos un espacio con chans, con paredes, con teitos, con cubertas. Falta outra parte, o sea, a obra non está rematada, estamos buscando agora apoios para poder rematala. Levamos unha inversión feita no espacio de máis de 700.000 euros, os recursos tamén son limitados da asociación, pero bueno, pensamos que sí que é un proxecto que pode ser como moi transformador. Porque o que queremos facer, me miras porque tengo que acabar, non? Vale. O que queremos facer é volver ao que nos gusta, deixar de pensar en obras, que está moi ben, e facer programación cultural. Vimos con moita experiencia montar un museo, non vimos de cero, vimos con experiencia en concursos de fotografía, que como vedes non é que fagamos un concurso, presentamos e acabou, sino que, por exemplo, tanto o de Viña Sacra como o de Arte Sacro estiveron rulando por toda a Ribeira Sacra, estiveron en Sober, estiveron en Monforte, o sea, nos temos algo e o movemos e provocamos eventos e encontros, non? Intentamos mobilizar a veciñanza para que conecte con esas expresións artísticas. Tamén seguimos facendo exposicións. A mí esta foto me encanta, isto que queremos, que as novas xeracións de repente conecten con un patrimonio que toda a doación de obras de Manuel Jorge que pertencen á Chantada, en realidade, pertencen á comunidade de veciños de Chantada e da Ribeira Sacra. Facemos moitas actividades con nenos, como isto no que estiveron, por exemplo, pintando arte nos vidrios, estiveron pintando como se chaman? Escaparates en Chantada, concertos de música clásica, e o último, porque aparte aquí sale Arxeriz, non sei se xa dou paso, e o último foi Un cadro nun lugar, que é un proxecto que iniciamos, pusemos en marcha a semana pasada e vamos a colocar obras de Manuel Jorge en espacios onde a xente poda disfrutalos, poda conectar con eles, coñecelos e incorporalos ao seu imaginario, que entendan que esta arte contemporánea tamén forma parte, de alguna maneira, dese patrimonio da beleza que ten que ter a Ribeira Sacra, que a paisaxe está moi ben, pero logo hai unha vida alrededor deste tipo de expresións artísticas e logo estando conectados con todo o que está sucedendo noutros sitios da Ribeira Sacra, e o que queremos facer é abrir, e vedes que hai esa imaxe do cantón onde está o museo, o Centro Cultural de Chantada, e ao mesmo tempo que a paisaxe tamén forme parte, sacar o museo fora do museo e que a paisaxe forme parte das nosas actividades. E nada máis, imos abrir en setembro de 2026, estades todos convidados, e se me das un minuto... Sí, por suposto. Vos vou a presentar a Manuel Jorge. Fai 10 anos este vídeo, dura un minuto, vale? Ya os advierto que esto está muy sucio.
que ahí no entra nadie. Bueno, aquí es donde pinto. Ahora estoy preparando unos cuadros, son estes y este. En aquellos caixós que ves ali es donde están toda a obra de papel. Este era o que querías ver, pero vese moi mal, ves que aquí hai unha luz que non... Quen é? Quen é? Pregunta Cristina. Cristina é a miña mãe, miña naiciña. Moitas gracias por amosarnos este espacio, Manuel. Home, aquí non entra nadie. Sabes que isto non é para recibir a nadie, máis que, en fin, vos sodes algo especial. Traedesme parte da miña niñez, dos meus anos felices. Que gozada, Manuel Jorge, que gozada escoitarte, Cris. Se nos pode dicir unha cousa, Sí. o cadro que vedes aí da nai, cando nos contou como pintara, dixemos, pero isto como está feito? E me dice, coa chuvia de Galicia. O digo, porque mencionaches da auga. Pintar eso no Mediterráneo, co recordo da infancia de aquí, bueno, pues por esos encuentros, por quen era, aquí estamos. Claro, moitas gracias, Cris. Por ese esforzo de síntese tamén, que é un proxecto ambicioso, como ela dicía ao comezo, e que, bueno, esa paixón coa que se vive ten que estar detrás destes proxectos para que sexan exitosos. Parabéns por todo o que levades xa acadado. Voltamos, como íbamos a ir alternando, volvemos ao mundo do viño, agora da man de Juan Luis Méndez, que é economista e emprendedor galego, fundador de Vía Romana e outras adegas de referencia, que combinou formación empresarial e vitivinícola para impulsar proxectos como Vini Galicia e Vía Atlántica, recoñecido con numerosos premios ao emprendemento, innovación e a exportación, dirixe agora varias empresas familiares, mantendo viva a tradición e a identidade da viticultura galega. Así que nada, benvido e adiante. Pues moitísimas gracias. Bueno, gracias por contar con nós. Todos esos premios e esas cosas recollo eu, pero represento sempre un montón de xente. Ahora xa somos 65 familias que están nas 5 adegas. É a verdad que sempre é unha responsabilidade, pero un orgullo. Eu sempre digo o mesmo, non? É verdad que eu sinto-me orgulloso de ser a terceira xeración dunha empresa adegueira, familiar. Sempre fomos adegueiros, empezou o meu avó, sigue, gracias a Dios, meu pai, e ademais en Chantada, que parece que temos isto de Chantada está ben situada porque temos cousas, facemos un poquinho de ruido, e a verdad que un pobo, falaba antes con Quiroga, moi activo, con moita vida, creo que ademais hai moita iniciativa privada e altruísta que move un pobo que fai moito máis ruido a veces para o tamaño que somos. Eu sempre poño en valor a Mercedes porque xa dende Tele20 a ter unha televisión local en Chantada fixo que nos puxéramos casi nun mapa e que todos nos demos conta que había moitas cousas e ata foi unha especie de nexo para que todos nos animáramos e sabíamos o que pasaba. Eu dediqueime a outras cousas, pero a verdade é que tuve a sorte de que os meus pais me deixaron equivocar e seguir no mundo do viño. Nós nacemos nunha casiña, se vai, bueno, é un resumen só de 85 anos de existencia, ono que ven facemos 50 anos dunha empresa nai que é vinícola de Chantada, pero nós nacemos na Plazuela, na Plaza de Santana, con un mesón, que é Casa Penouzos, que era meu abuela, meu avó, era cociñaba, el compraba viño, eso foi o noso orixen de empresa familiar. Depois seguiu meu pai e meu tío, e no 76 queda somente meu pai con meu tío. Eu incorporome máis ou menos no 97, de volta de Santiago,
E meu pai, un poquinho antes, me pregunta se quero seguir dedicándome ao que eles se dedicaban, non? A verdade que sí, porque me apasionaba, pero queríamos facer algo máis, queríamos dar máis pasos, non? E en un sábado de novembro do 97, nunha discoteca, un pub que se chamaba Arena, ás 5 da mañán, compramos o que hoxe Vía Romana, a familia Soto, era unha adega que estaba feito polvo, do século XVI. En aquel momento tuvimos que empezar a restaurala. Dixen, bueno, pues vamos a ver qué pasa con esta zona. E meus pais dixeron, vamos a restaurala como se estuvera toda a vida aí, como se fora un chateau francés, era un pouco que nos inspiraba en aquel momento, porque creemos que isto vai se visitar. Falamos do 98, non? Entonces, é verdad que vende antes a DO, pero eles mesmos tiñan a confianza en que non tiñamos que facer algo industrial, senón a facer algo romántico, algo boutique, algo que realmente tuvera máis futuro. É verdad que dende o principio, cando empezamos máis ou menos no 99 a restaurala, no 98 xa fixemos unha vendima, pero nada, non había nin tellado, puxéramos 4 paus, e máis ou menos rematamos no finales de 2001. E dende o primeiro día, o que fixemos foi abrir para que a xente pudera vir. Recordo que durante moitísimos meses, anos, nos dábamos as gracias porque a xente viñera a visitarnos. Para nos era imposible que a xente cobrar unha entrada, porque decíamos, que vira esta chantada, baixar a Belesar, subir a adega con estas curvas, invitábamos aos viños, costábamos cobrarlle unha botella e moito menos cobrar unha entrada, non? Esa foi a gran transformación, porque eu creo que nese momento vimos que había un destino, vale? Entonces, a realidad que creo que, decíamos un pouco por final, decir, o motor, creo que do cambio, e temos que poñernos algunha medalla da Ribeira Sacra, pois creo que o viño foi un gran motor, e a aposta por adegas, como fixo en Ronsel, apostar por enoturismo, ir a sitios tan difíciles de chegar, que a xente vaya, pois creo que eso fixo que poñer no mapa, nun mapa moi interesante, porque además é difícil ir, hai poucos autobuses, co cal tamén nos trae un certo turismo interesante que tamén nos leva a un pouco a apostar por un futuro, creo que un poquinho premium, un poquinho que nos deixe, que nos obligue a facer as cousas ben cando teñamos patrimonio, e que ademais nos traiga unha xente que aprecie ese tipo de cousas, non? Para seguir ca nosa historia deste proxecto Menderrojo, tuvimos a fortuna no 2011 de irnos a Valdeorras e adquirir unha adega que tamén restauramos en Petín. Pois fomos o primeiro viño vegano galego, este foi un tema que nos gusta presumir deso a nivel Europa. No 20 tuvimos tamén a fortuna de comprar outra adega no Rosal. Poñemos estes exemplos porque somos tremendamente rurais. É algo no que nos sentimos tremendamente orgullosos de estar en Chantada, en Petín, que ten 200 habitantes, e no Rosal, que ten 800 ou 900, non recordo ahora mismo o número, non? Pero estamos tremendamente privilexiados e creo que eso, hoxe por hoxe, é unha sorte para un proxecto empresarial. Igual que fai uns anos era complicadísimo que alguén viñera a traballar en Chantada, pois ora, gracias a Deus, a xente valora, sobre todo despois de pandemia, o que é estar no rural. Entón, creo que Ribeira Sacra tamén ten unha ventaxa con esa paz que temos, con esas emprisas que vivimos, con esa forma de vivir. Creo que se o facemos ben e se damos valor ao que estamos construindo, temos un gran futuro. O que pasa é que é verdade que tamén hai que facelo con a base, partindo do que o viticultor gane moitos cartos ca uva para que non abandone, e que os viños os vendamos ao seu precio, non digo caros, pero ao seu precio que ten que ser alto, para que realmente teñamos futuro e poder sair adiante, non? Entón, bueno, este é un pequeno resumen, e despois o que fixemos tamén é que, bueno, isto é Vía Romana, esta é unha bodega prácticamente ahora mismo actual, nese destino que en su día o decorou miña nai dunha maneira maravillosa, nos demos conta que cada vez a xente nos pedía máis. Hoxe, máis ou menos, pasan unhas 7.000 personas pola adega ao ano. Este ano esperemos superar esa cifra, ao lado pegadiños ao Camiño de Santiago, en frente a Belesar. Bueno, a verdade que estamos moi contentos, donde a familia Soto no seu día decidiu poñer a granxa de Soto, que era como se chamaba onta. Que fixemos nos últimos tempos? Facer que a xente teña máis motivos para vir. Entón, a verdade é que estamos, non sei se pasa agora, algo estou facendo mal.
Vale, levamos reformando casi todas as instalacións para que teña un poquinho máis de que a xente poda estar ali e disfrutar máis. Non sei por que non quere pasar. Ahora. Fixemos un comedor onde facemos dende congresos, facendo presentacións de libros, presentacións de... Vamos rápido. Comidas, presentacións de añadas, pequenas cousas que fai pouco estiveron 30 oncólogos facendo un congreso aquí, é dicir, buscar contido para facer destino para non moitas persoas, que é un pouco que creemos que o enfoque que temos que facer. Isto era a antigua entrada, non tiñamos nin tienda. Este é un proxecto que fixo as mesmas persoas que están facendo o museo, Xoel e Patri, que son maravillosos, tamén de Chantada. Outro día, cando facíamos a presentación, sentimos orgullosos de que absolutamente toda a obra que acabamos de facer se fixo con profesionais de Chantada, e creo que eso tamén do kilómetro cero tan famoso, facelo sólido, creo que é moi bon, non mirar solamente se podemos comprarlo máis barato en Ikea, pois entonces o que facemos é intentar que todo o que se fai se faga na contorna. Aquí vemos isto en unha foto de fai unha semana, máis ou menos cando presentamos digamos, o radio cercano o que queremos ser, non? Pois eso xa unha tenda onde a xente tamén, obviamente, tamén está preparada perfectamente para que podan vir sillas de rodas, bueno, que a xente, que todo o mundo poda disfrutar e poder acercar a nosa zona para o que sea. Tamén a xente nos pide que unha vez que acaban as visitas, que a xente está nunha casa de turismo rural ou está visitando Chantada, que podemos facer a maiores de unha cata ou de ver a bodega. Bueno, pois acabamos de facer, eso é o montaxe de fai 2 semanas, un picnic para que a xente podan ir en parellas a disfrutar pegadiños ao río, con todo o permiso da hidrográfica, porque senón nos enfadan, entonces non podemos facelo. Isto tamén é unha experiencia na Ribeira. Restauramos unha ribeira no medio dun viñedo moi chulo, mirando a Belesar. Claro que restaurar en pedra, pero a realidad teníamos claro que había que facelo. E, bueno, eso non está rematado, pero dentro de máis ou menos un mes e medio, poderemos facer que 12 personas podan cociñar eles mesmos. Obviamente, o único exclusivo que ten que tomar os viños de Vía Romana, pero o resto é para que a xente poda alquilar un espacio e disfrutar. Aí chegase prácticamente solamente andando, inda que hai un camión, pero porque preparamos para entrar, pero que podas disfrutar e estar 12, 14 personas mirando Belesar, mirando o río e disfrutando as zonas que están. Isto era a cociña anterior, isto era unha cociña que montáramos para uso en vendima. E nos decía a xente, pero claro, que cando acabamos as visitas de no turismo queremos tomar outro viño. Pois Xoel e Patri nos diseñaron o que hoxe é unha taberna. Abrimos unha taberna que chamamos Taberna Vía Romana, e abrimosla fai máis ou menos mes e medio, 2 meses, para dar máis contido. De verdad que dá gusto, obviamente o inverno é moito máis complicado, pero como ven a xente a tomar un viño, a pasar 1 hora, 2 horas mirando Belesar, que temos a terraza, e tomando os nosos queixos da zona, poñer en valor todo o que hai, e a verdad que é unha maneira de axudarnos uns aos outros. Vemos distintas fotos onde máis ou menos caben 24 personas, e depois o que damos é moitos contidos. Isto é Brao, onde facemos os conciertos Noites Menderrojo, nos gusta nos facelo de noite, onde máis tamén, neste caso é a Faragulla, buscar con xente que nos dé de comer, que xente da zona que tamén, poñer o valor todos os produtos, entre que sexan informais, como pode ser unha hamburguesa de tenreira ou cosas así, e música, e pois tamén, obviamente, esas presentacións de cousas. A maiores nós temos a gran fortuna de ter a Dolores Redondo como que foi a inspiradora que se inspirou en Vía Romana para facer esa Heroica, e a verdade que cada vez máis, ahora estamos outra vez atacando a opción de poder facer unha película, unha serie sobre todo isto Te Daré, e creo que iso tamén é positivo porque sigue poñendo no mapa digamos, o que é a Ribeira Sacra. Fai 2 anos, máis ou menos, cando veu Gordon Ramsay a facer que ainda non saliu o episodio, cando veu a facer unha grabación na adega, o acabar, a última frase foi quizás o maior paraíso que conozco no mundo. Creo que iso é a mellor maneira de ver que alguén que ven un escocés que é o número 1 en Estados Unidos, ven a Ribeira Sacra, está no medio dunha viña, e o considera un paraíso. Creo que todos temos que darnos conta deso e poñelo en valor, pois con distintas medidas e axudándonos todos uns a outros. Non sei se me liei moito. Non, perfecto. Está moi ben. Gracias. Moitas gracias, Juan. Gracias.
Bueno, decías de medalla, non é indiscutible, non, que a orixe do destino da marca Ribeira Sacra está no viño, era o seu pasado, o seu presente, vai a ser o seu futuro, pasa por aí, todos somos conscientes de que se non hai que manteña esas ribeiras, a paisaxe, vale, que dicimos, esa paisaxe viva da que falamos a día de hoxe, morre, e tamén é importante para mantela viva o que estabas a comentar, non, de contar con profesionais, con empresas do territorio que sigan xerando diversos tipos de negocios que permitan asentar esa poboación e despois diversificar os negocios, non, para que, xerar máis oportunidades de traballo. E pasamos agora ao cuarto ponente, o cuarto membro desta mesa, que volvemos aos espazos museísticos, un espazo xa moi consolidado como é o Museo Etnográfico de Arxeriz, que tamén recolle moito relacionado co viño. José Antonio Quiroga Díaz, nado no Sabiñao, é licenciado en Xeografía e Historia, foi profesor de secundaria en diferentes centros, director da Escola de Taller Terras do Sabiñao. Actualmente é presidente da Fundación Xosé Soto de Fión, que é a promotora do Ecomuseo de Arxeriz, adicándose dende o Ecomuseo ao estudio, a protección e a divulgación da cultura, da paisaxe, do patrimonio e da lingua galega, e nomeadamente da Ribeira Sacra. É a túa quenda. Moi ben, pois moitas gracias por o convite de estar aquí e vamos a ver logo se rematamos con esta quenda a primeira parte. Indo ao grao, o Ecomuseo de Arxeriz tamén é unha aposta pola terra no senso que expuxeron algunha das persoas que interviron antes e, en definitiva, vai a ser o froito de tres factores que acaban, como ocurre moitas veces, confluindo. O factor da existencia de un pazo, propiedade de Xosé Soto, volvemos ás persoas que a veces cas súas decisións inclinan a balanza hacia un lado e hacia outro, ben a podían ao millor inclinar a unha vida ociosa e regalada, etc., e, sin embargo, non, deciden apostar, neste caso, por a cultura e por o patrimonio galego, nomeadamente o do entorno da Ribeira Sacra. Entón, hai un edificio, hai un pazo, 35 hectáreas, e hai unha laboura de restauración bastante importante que remata no 96, e a partir de aí se cuestiona que facer caquelo, non? Que sentido darlle? E de aí aparece a vocación de entregalo, por así decirlo, a protección, a restauración, o estudio, o amparo e a divulgación da cultura e do patrimonio, nomeadamente da Ribeira Sacra e, por extensión, tamén de Galicia, se son as variables que acaban poñendo en marcha este proxecto, que é un proxecto vivo, que desde o ano 2004 que inicia e abre, por así decirlo, as portas ao público, pois ata o día de hoxe vai evolucionando, vai de alguna maneira adecuándose a un proxecto que está plasmado nun plan director e que rematará, por así decirlo, na parte física para o ano que ven, no ano 26, dando aí pé a entrar noutra etapa e noutra fase. Decíamos antes, no 2004 se abre ao público, pero se abre dunha maneira amateur, porque unha das características que ten o noso proxecto e tamén se nomeaba antes unhos medios económicos limitados, e con unha economía limitada moitas veces ten que ceñirse ao prioritario, deixando outros aspectos importantes, outros aspectos colaterales, nomeadamente no tema do patrimonio e da cultura, como pode ser a interrelación, como pode sair, pero para iso necesítase xente, necesítase ese soporte económico, e temos moi claro de non estirar os pés máis que a manta, non?
Entón, estamos constreñidos por esa economía de guerra que nos leva a un funcionamento moi básico, pero dentro del hai que decir que desde o ano 4 que se abre ao público, no ano 14 dáselle un xiro importante ao abrir as salas da cultura fluvial e aí tamén empezar un traballo de homologación co que sería unha instalación museística. Eso quere decir horarios estables, apertura todo o ano, accesibilidade para os visitantes e outra serie de elementos. Desde o ano 14 tamén levanse a cabo ata o ano 22 5 campañas de excavación nun castro que existe na propia finca por detrás dos edificios do Pazo, o cal podíamos falar tamén de museo de sitio. E museo, moitas veces para nós, é un concepto que temos claro que para a xente provoca certo rexeitamento, porque a xente asimila museo con un espacio pechado, con unhas salas, en algúns casos, pois mesmo con un aborremento, ou se non se identifica ou non ten unha forza de atracción grande o que ali se expón, por así decirlo, bueno, pois pode botar para atrás, non? Entón, temos que loitar con esa variable que, por exemplo, é moi distinta no mundo do viño. Hai unha propensión, bueno, quen non quere tomar un viño ou pasar un rato con os amigos e parece que un viño é un elemento e un vínculo moi importante. Sin embargo, a cultura, así, en estado neto, non ten ese poder de atracción tan forte como tería, por exemplo, hai no sector vitivinícola. A parte das campañas de excavación, no ano 22, pois levase a cabo unha recreación castrexa bastante importante, non quero decir única, porque non é única, pero sí ten unha serie de elementos moi importantes, como é a fidelidade da reproducción a escala 1:1 de unha explotación ou unha unidade familiar. Aí entraríamos no tema dos conceptos e da arqueoloxía e mellor deixalo de momento de lado, pero ali se representa esa unidade familiar, unha casa, un almacén, un patio, un celeiro, que é outro dos elementos característicos do castro, e se fai precisamente despois da constatación que cando a xente vai ver o xacemento da Idade de Ferro resultalle moi difícil interpretar o que son ali os restos, as pedras que a xente ve e que pois non dá interpretado dun xeito correcto. Por eso facemos a recreación para que os visitantes dotos e non dotos pois podan facerse unha idea de como era a vida fai 2000 anos. No ano 25 no que estamos a rematar as dúas primeiras salas, que, volvo a repetir, se abriron dun xeito amateur e agora se lles vai a dar un sentido máis actualizado con novas tecnoloxías e mesmo con unha das características que queremos para o museo. Unha das salas vai a ser precisamente para os recursos turístico-patrimoniais da Ribeira Sacra. Por qué? Bueno, porque entendemos que Arxeriz, o Ecomuseo, posto que é un espacio que non consta solo de salas, sino que sintetiza paisaxe, historia e etnografía, un lugar que ten unhas 3 hectáreas para pasear, para coñecer, para meditar, para enterarse, por así decirlo, da importancia que ten o noso patrimonio, pois queremos facelo non só como algo propio da dinámica do museo, sino como un elemento que aporte, complemente outras experiencias que hai tamén no territorio. De aí que contemplemos que o Ecomuseo poda ser, ou é, de feito, unha porta para unha toma de contacto e coñecemento ca realidade, sobre todo patrimonial, en todos os sensos, porque a veces
tamén circunscribimos o patrimonio ás pedras, por decirlo de alguna maneira, e o patrimonio é moito máis que eso. Hai no material, hai no inmaterial, hai no histórico, hai no etnográfico, etc., etc., e é moi rico. E é fundamental, porque unha das cousas que detectamos nos visitantes cando veñen aquí, bueno, sí, o viño sona, pero máis alá do viño, cando a xente chega ao territorio, encontrase bastante perdida e non sabe para onde ir, non sabe que recursos, non sabe que camiño coller, e se está perdendo moita da sustancia que ten este territorio. De aí que contemplemos esta sala como un elemento moi importante, como esa porta que acerca, que che abre outras portas e ventanas para acercarte ao territorio, ese territorio tan amplio. Cecais demasiado amplio na última configuración que se fixo da Ribeira Sacra, que eu quero entender que é unha configuración máis administrativa ou política que real e patrimonial, non? Entón, decía que no 25, neste ano, quedan 2 meses, remataremos con esa actualización das salas, e no ano 26 abriremos a sala dedicada ao carro, que completa os vehículos de transporte. Temos o transporte fluvial e vamos ter o transporte terrestre, e aí vamos a parar no que é o aspecto material para encetar unha nova fase que teña máis interrelación, máis atos, como se leva aquí dito, con outras experiencias. Entón, o valor que ten ou que nos lle damos, a parte do intrínseco, é que o patrimonio ten unha importancia moi grande en canto á identidade, a conservar, a non perder o norte da nosa identidade, das señas de identidade, porque se quedamos transculturizados, por decirlo de alguna maneira, pois vamos a perder ese norte. De aí que sexa tan importante recuperar, protexer, estudiar e divulgar o noso patrimonio. Pero o patrimonio, a parte desa visión que alguén pudera considerar como máis menos romántica ou literaria, ten tamén outros elementos de valor moi importantes, ou nós así o entendemos. A parte da identidade, a parte de provocar maior autoestima na población local, pode e debe ser un motor para a actividade socioeconómica, e ese motor ten que estar engarzado de alguna maneira pois con todos os axentes como os que estamos aquí e outros moitísimos que non están aquí, para retroalimentarnos e poder ofertar, por decirlo en términos de marketing, para a atracción do público, un pack, un conxunto moi atractivo que a postre é o que pode, de alguna maneira, a través desa autoestima, da reivindicación, da identidade, chegar a afianzar ou a atraer nova población, porque a población, os individuos, a parte do bonito que é a paisaxe, do fermoso e inspirador que é o patrimonio, se non hai individuos vivindo en torno a ese territorio, pois ese territorio decae, ese mismo patrimonio se bota a perder. De aí a grande importancia e valor que ten o patrimonio, non só como elemento identitario, sino tamén como un elemento ou un polo que pode motivar e debe motivar a dinámica socioeconómica, e así o entendemos. Isto basicamente é a experiencia que temos en marcha en Arxeriz, con uns medios tamén económicos moi limitados, pero que, bueno, vamos evolucionando, porque hai que decir que somos unha iniciativa privada, non empresarial, sin ánimo de lucro, e con esa vocación de reivindicar, de protexer, de divulgar, de estudiar o noso patrimonio como ese alicerce fundamental do territorio, pero que debe estar ligado a unha dinámica real, tanto na paisaxe, que despois ao mellor hai motivo de profundizar, habemos como nunha situación ou nun momento crítico
crítico, porque moitas veces cando se fala da Ribeira Sacra sempre nos referimos ao patrimonio paisaxístico, que non deixa de ser un patrimonio, pero a paisaxe está conformada, como ben expoñían aquí os representantes da viticultura, permitime este adxetivo, está decaíndo de unha maneira que calquera que este neste territorio que nacera ou teña memoria desde fai moitos anos, pois vai quedando en abandono e habría que botarlle un freno, porque si é certo, e estou me metendo en fariña de outro costal, é certo que, bueno, as adegas vades manter un mínimo, vades manter un entorno, pero o conxunto en xeral non vades ser capaces nin vades ter ese interés ou ese motor para mantelo, e se desaparece a viticultura vai a desaparecer un dos elementos claves nesa paisaxe, pero non só é a viticultura, sino que dentro da paisaxe están tamén as árbores, por así decirlo, o bosque, e o podemos comprobar fatídicamente a finales de verán como un bosque pirófito pode acabar nun tristrás ca beleza dese paisaxe, e había que tamén ir a facer algo sobre eso, pero bueno, sin meternos tanto aí, ceñíndome xa e rematando co tema de Arxeriz, eu diría que é un proxecto que está vivo, que está evolucionando constantemente, que nos estamos movendo dentro dunhos márxenes e dentro dunhos límites moi acotados, porque a economía manda e estirar os pés máis que a manta é un tremendo peligro. Dende logo. Moitas gracias, Quiroga. Bueno, como adoita pasar nas mesas redondas, quedámonos sempre sen tempo para as preguntas e a parte do debate. Si quixera unha última rolda de intervencións, Quiroga agora acaba de poñer sobre a mesa algunhas delas, como a divulgación, políticas forestais e demais, pero, bueno, desa retaila de preguntas que estaban previstas e doutras das que fun tomando nota que xa non me dá tempo, si vos pediría que en 30 segundos de reloxo, porque estamos fora de tempo e vexo caras aí que me ameazan, que nos digades, retomando un pouco co que dicía María José, que máis alá desa tolería que decía, non, que loucura, Cristina, non, o proxecto Benditas Loucuras, poderíamos definir case Ribeira Sacra non como unha suma de tolos e tolas e apaixoados que se asentan no territorio, pero máis alá desa motivación que vemos nas vosas testemunhas, que facemos con esa xeración Z que nomeaba María José? Que podemos facer para convencelos e motivalos para que tomen ese relevo xeneracional, que decía Quiroga ahora no viñedo, por exemplo, pero tamén noutros ámbitos, estámoslo tocando, no da cultura, moitos máis ámbitos que terían que ter futuro na Ribeira Sacra. 30 segundos, comezamos por Juan. Que viaxen moito, vanse a dar conta do maravilloso que temos aquí. Eu creo que canto máis sala a xente a darse o complicado que vivir nunha cidade, o complicado, o difícil que é a vida aí fora, creo que darse conta que ten que se preparar moito, pero volver a casa para aportar todo o que teñan. Creo que somos tremendamente afortunados, e na que é verdad, unha cousa estou moi de acordo con Quiroga, outra non. Nunha, que non te creas que a xente toma tanto viño, que hai que beber máis viño, perdón, sabes, é un problema. E segundo, é verdad que sí que nos falta unión, creo que si entre todos nos unimos e nos organizamos, é verdad que nos falta a veces, venga, xente, que podo facer? Eu creo que esa xente pode volver cando haxa unha unión, un proxecto, un plan desta zona maravillosa que ten todos os medios. Non hai que inventar nada, hai que poñerlo en valor. Moitas gracias por a síntese. María José. Yo veo mucho futuro en la Ribeira Sacra. Creo que para los que hemos podido tener experiencias internacionales en el sector del vino, pues que es un espacio muy singular. Creo que hay que darle a las nuevas generaciones lo que piden, que es lo mínimo. ¿Qué piden tus hijas? Que las quieres convencer para traer. ¿Qué piden? Una de ellas quiere seguir,
Pero claro, ¿cómo vas a formar allí una familia? Apenas hay colegios, lo mínimo, las infraestructuras, los servicios. Entonces, la pasión está, el trabajo está, pero también hace falta otra pata, de otro pilar para salir adelante, que es un apoyo institucional. Y yo creo que el dar valor a través de estos reconocimientos, pues que no cabe duda que va a cambiar radicalmente y que vendrán las nuevas generaciones a seguir. Otro tema importante es el cambio climático, que está haciendo también que cambie la viticultura, tiene que mecanizarse, no sirve la tecnología de otras bodegas industriales, sino que tendrá que hacerse investigación solo para la Ribeira Sacra. O sea, estamos acostumbrados a que todo es global, pero tiene que haber mecanismos de investigación en la propia Ribeira Sacra para facilitar el trabajo. Vale, muchas gracias, María José. Cris? Bueno, recollo o guante da vida digna, da vida confortable, a que temos dereito no rural, e da sostenibilidade, e cando se fala de sostenibilidade significa que os negocios podan vivir e que se poda vivir dignamente deles. E pola parte que nos toca a nós, os estímulos culturais. Necesitamos espacios estimulantes. Eu sempre poño este exemplo diante do futuro Museo Manuel Jorge, paso o camiño de inverno. No 2027, Chantada vai a pegar o gran salto co camiño de inverno porque vai ser saída, son 100 kilómetros, é a Nova Sarria. Pois ti imagínate cando os peregrinos crucen unha porta dun edificio no Cantón e se atopen a arte contemporánea. E con eso só digo estímulos, sorpresas, vida. Quiroga. Bueno, un pouco en consonancia co que falábamos antes, se non hai xente no territorio, entonces a xente que é o que tú estás preguntando. Claro, esa é a cuadratura do círculo, como a xente pode asentarse, non marchar, ou vir asentarse aquí. E hai un elemento que antes creo que nomeabades así de soslayo, que son os servicios. Si ti falas co personal que quere vir a sentarse a esta zona, cando van preguntar por unha casa, en orden de preferencias, con unha certa variación se son de Europa ou son peninsulares, pero hai fibra óptica. Primeiro, logo empezan a baixar de escala, hai saneamento, hai abastecemento, porque claro, é moi romántico e moi bonito que se quede a xente que moita dela se quedaría por a beleza, a fermosura, a armonía da paisaxe, pero ten que ter unhos servicios, que no fondo sempre está o paquete, que nunha cercanía ten que haber unha sanidade ou unha educación, pero baixando a escala máis básica e mínima, a xente o que che pregunta cando quere vir ao territorio é, pero vou ter fibra, vou poder teletraballar, vou ter sanidade, ou perdón, saneamento, vou ter abastecemento, porque senón estamos nun bucle que no, porque é moi bonito e botas os meses de verán e todo parece unha maravilla, pero son 365 días e sin ese servicio se nos mentalizamos que eso, si queremos que se quede a poboación, aparte de que pode ver que co viño, co patrimonio, etcétera, pode se xerar dinámica, pode vivir, non só é cuestión de contemplación, está o tema dos servicios como un elemento clave. Pois sirva este foro para volver a insistir sobre esas necesidades que son vitais, estades de acordo todos eles, viaxar e coñecer, abrirnos no mundo, esa unión tamén, hai proxectos tamén no territorio que están buscando esa unión entre empresarios, entre diferentes subsectores que nos faga máis fortes, a investigación, decíamos tamén fundamental, tanto dende o Ecomuseo, agora María José insistía sobre elo, e por suposto ese factor sorpresa, ese estímulo cultural, bueno, son algunhas das liñas por las que deberíamos de ir se queremos convencer a esas novas xeracións, encher de cativos de novo, non? Na medida do posible esas escolas e evitar que sigan pechando. Bueno, como creo que non nos queda tempo tampouco para que poda intervir xente do público, non sei se despois teremos algún momento, sí, pode, alguén moi brevemente, alguén que teña algunha cuestión que comentar, algunha reflexión? Non?
Bueno, pois mira, así, algo menos que lle restamos a seguinte mesa e aproveitamos despois se temos un momentiño máis distendido para que podades, os que consideredes, falar cos ponentes. Moitísimas gracias a todos vos e, por suposto, ao público.